No caso do IVE, a recaudación repártese a partes iguais entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado. Nos impostos especiais, o 58% da recaudación vai para as arcas autonómicas. E no caso de impostos sobre electricidade, un tributo totalmente cedido, o 100% da recaudación é unha recaudación que nutre as arcas autonómicas. Polo tanto, isto supón que o impacto en Galicia, o que os impostos dos galegos, o que a falta de disponibilidade que isto vai supoñer cada mes, en principio a vixencia do Real Decreto son 3 meses, son 40,2 millóns de euros. É dicir, nos 3 meses de vixencia, a Xunta de Galicia deixará de ingresar nas arcas autonómicas 120,6 millóns de euros. O desglose serían por mes 23 millóns pola recaudación do IVE, do Imposto sobre o Valor Engadido, 7,7 millóns polo imposto especial sobre hidrocarburos e 9,5 millóns polo imposto especial sobre electricidade. En total, en 3 meses, 120,6 millóns de euros de menos. Somos perfectamente conscientes de que era necesario adoptar medidas, somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro, o lóxico era telo debatido, non coñecelo como se coñeceu o venres e, en todo caso, os galegos teñen que saber que a aportación de Galicia a este esforzo, non un esforzo do Goberno central, é un esforzo das persoas cos seus impostos, pero a baixada de recaudación durante os 3 meses de impacto e sempre que se mantiveran estas medidas sería 120,6 millóns de euros.